Un cento de barbanzáns concentráronse este xoves ante a sede do Sergas en Santiago. A protesta tiña como obxectivo denunciar a precaria situación da atención primaria na comarca. Que tal, saúdos? Vila García ten previsto eliminar este mesmo ano un perigoso punto negro da súa rede viaria. Trátase da denominada curva da Rúa Fonte Carmó. O Concello ten para ali un proxecto que consiste no ensanche da vía grazas a un acordo cun veciño para o retranqueo dun muro. Vanse investir case 400.000 euros. O Concello de Noia traballa na creación dun aparcadoiro público para autocaravanas na localidade. O proxecto, que se emprazará finalmente na zona do Paseo Marítimo en San Lázaro, irá con cargo o programa de turismo sostible en destino, xestionado a través da ARD Ría da Estrela. Dúcias de persoas achegáronse hoxe á feira de emprego que o grupo Vegalsa organizou en Ribadumia. A empresa está a piques de abrir un novo supermercado en Meis e está a buscar persoal na zona. A compañía seleccionará entre os que entregaron hoxe o seu currículo unhas 25 persoas para o seu novo equipo. Pontevedra como provincia do deporte é a imaxe que este ano protagonizará a campaña da Deputación en Fitur. Hoxe a Administración Provincial presentou a súa proposta para este 2026, que será a que leve a Feira Internacional de Turismo de Madrid. A túa meta, o teu destino, chamase esta campaña. Nela saca peito do potencial deportivo da provincia, tanto do seu sector como do seu territorio. E a Lonxa da Guiño acollerá mañá venres a presentación dun libro sobre a historia dos primeiros anos de vida da confraría desta parroquia de Ribeira. A publicación, da que xa se editaron 700 exemplares, recolle a importancia da entidade no crecemento social e económico da parroquia. Noticias que ampliamos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. O forte temporal que durante toda esta xornada afectou a capital galega non foi quen de disuadir o cento de manifestantes convocados pola Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza, que se concentraron este mediodía ante a sede do Sergas. O obxectivo da protesta non era outro que chamar a atención sobre a precaria situación na maioría dos centros de saúde da comarca, así como o incremento das listas de agarda en especialistas. Xunto aos manifestantes estiveron os responsables do na comarca e a deputada nacionalista Rosana Pérez, que volveron instar ao conselleiro a atender as demandas da plataforma e recibir os seus representantes, que levan meses solicitando unha xuntanza sen ter polo de agora resposta. Os novos controis impostos á pesca dende a Unión Europea indignan o sector, mentres a nivel estatal as confrarías deciden cales serán as medidas de protesta a tomar. Os mariñeiros da frota artesanal enfróntanse os primeiros días nos que teñen que aplicar a nova normativa. Hoxe, o patrón maior de Sanxenxo, Sauro Martínez, explícanos dende o interior da súa embarcación en plena faena cales son as principais dificultades que lle supoñen estas normas. Buenos días, jueves 15 de enero, 7 de la mañana del año 2026. Hemos salido fuera del puerto de Sanxenxo a coger nuestras redes. Vamos a estar solo 40 minutos en el mar porque se aproxima una borrasca. Si hiciéramos la previa que nos imponen, tendríamos que estar hora y media en plena borrasca, con el peligro de seguridad que eso conlleva. Nosotros a las 7, cuando hemos salido, ya hemos anotado lo que es el día, la hora, el puerto, el patrón, el lugar donde pescamos y el arta a la que nos encontramos. Tenemos de manera voluntaria el sistema denominado AIS de geolocalización. Ahora vamos a proceder al pesaje con una pesa que la tenemos desde hace años, porque nosotros desde siempre hemos pesado las capturas aproximadamente, y en puerto nos permite hacerlo en la balanza oficial de la lupa. No utilizamos las balanzas de suelo porque son muy caras, valen mucho y rompen antes. Esta es una balanza preparada para golpes y el agua. Esto pesaba 3 kilos. Hay una oscilación constante,
como se puede ver, es inexacto, por lo cual es imposible de cumplir. Una, atenta contra nuestra seguridad, y dos, las multas están aseguradas y ellos lo saben. Bueno, seguimos con outros asuntos, xa obviamos en titulares. Vila García ten previsto eliminar este mesmo ano un perigoso punto negro da súa rede viaria municipal. Trátase da denominada curva da Rúa Fontecarmoa. O Concello ten para ali un proxecto que consiste no ensanche da vía grazas a un acordo cun veciño pro retranqueo dun muro. Vanse invertir case 400.000 euros. Vila García diralle adeus en breve a perigosa curva da Rúa Fontecarmoa, un punto negro da rede viaria municipal. A intervención fundamental vai a ser ese ensanche da Rúa Fontecarmoa nese cuello de botella que creo que todos os que algunha vez utilizamos esa zona pois o coñecemos. Creo que ni todos os veciños desta cidade sabemos que para cruzar ali pero non veías o que iba a ir de frente. O Goberno local presentou hoxe o proxecto para ese punto, unha intervención que será posible grazas a un acordo cun veciño coa cesión de 500 metros cadrados e o retranqueo dun muro. Unha demolición dun muro moi importante, do retranqueo de toda dese muro, desa consolidación na aliñación que marca o plan xeral, do retranqueo dos postes. E, dende logo, pois o Concello hai unha serie de acometidas eléctricas que o Concello vai a ter que repoñer. E froito dese acordo, ese veciño recibirá contraprestacións como a acometida de saneamento e abastecemento. En total, o investimento do proxecto rolda os 400.000 euros. Como se vai a financiar? Bueno, pois se van a utilizar os fondos que nos tocan, que nos corresponden do plan máis provincia, dos que lle tocan a Vila García, na que, como sabedes, en ese plan somos os concellos os que decidimos cales son os investimentos que temos que realizar a nosa cidade. O prazo de execución desta mellora é de 3 meses, coa previsión de que as obras queden acometidas ao longo deste ano. E saiban tamén que a Xunta acaba de eliminar un punto de vertido de augas residuais no lugar do Saltiño, en Boiro. Foron os técnicos de Augas de Galicia, no marco das tarefas rutineiras de inspección, os que detectaron a incidencia. Tratábase dun vertido de pluviais con a chega de augas residuais debido ás fisuras existentes na rede de saneamento, unhas deficiencias que provocaban a chegada de contaminación ao rego do Saltiño, localizado nas inmediacións. Tras instar a empresa responsable a executar as actuacións necesarias para corrixir as deficiencias detectadas, os técnicos do programa de control de vertidos volveron inspeccionar a zona comprobando a reparación do colector danado. Asimismo, as analíticas realizadas constataron a ausencia de emisións contaminantes. O Concello de Pontevedra advirte un novo plan xeral de ordenación municipal reduciría a metade a capacidade edificatoria no municipio. Hoxe, o concelleiro de Urbanismo, César Mosquera, explicou a posición do goberno local que se opón a impulsar un novo pexón para a cidade. Tamén asegurou que suporía paralizar as licenzas durante polo menos 2 anos e xeraría inseguridade xurídica. O edil botou man do exemplo de Vigo para ilustrar a situación. Asegurou que co impulso do novo pexón a cidade reduciu a súa edificabilidade pasando das 116.000 vivendas proxectadas ás 56.000. No caso de Pontevedra, un novo plan mudaría os lugares edificables e paralizaría os proxectos xa en marcha. Ademais, o número de vivendas sería de entre 8.000 e 12.000, o que supón tamén preto dun 50% respecto do que se recolle no actual pexón. Que se propoñía no plan que se mandara a Xunta no 2010? Propoñíase que en vez das 24 ou 23.000 que había, aumentara a 30.000. Ben, informe da Xunta naquele momento. Demasiada edificabilidade. Dío claramente, informe, demasiada edificabilidade. Canta nos permitiría? Nunca o dixeron, oficiosamente, falando con funcionarios da lei, dixeron como máximo 12.000 evades de sobra. Ou seja, que naquele momento habría que reducir a mitade, ou menos o que se podía construir.
O Concello de Noia traballa na creación dun aparcadoiro público para autocaravanas na localidade. O proxecto, que se vai emprazar finalmente na zona do Paseo Marítimo en San Lázaro, irá con cargo o Programa de Turismo Sostible en Destino, xestionado a través da Ría da Estrela. Despois de barallar varias alternativas, o que conlevou tamén a un retraso na súa tramitación, o Executivo noiés xa ten decidido o emprazamento do novo aparcamento para autocaravanas. O proxecto, actualmente en fase de licitación, instalarase finalmente na zona de San Lázaro, a carón do Paseo Marítimo. O proxecto irá con cargo ao Programa de Turismo Sostible en Destino, xestionado a través da RD Ría da Estrela. Este era un proxecto que xa se había estudiado inicialmente, pero se trasladou a ubicación e o importe por o anterior goberno e se iba a facer en outro lugar. E nós consideramos que ese lugar que se iba a facer, que era no Mirador de Santa Cristina, non era o sitio máis correcto e que un parking de caravanas debía estar situado máis próximo que pode ser o Paseo Marítimo, neste caso en San Lázaro, onde hai ademais unha serie de servicios adicionais para este tipo de usuarios, como poden ser supermercados e demais. E un acceso moi fácil ao centro e incluso a un carril peonil fácil de acceder. En consecuencia, tuvemos que facer unha serie de modificacións no proxecto, unhas modificacións importantes, senón non era aprobado polas distintas aprobacións sectoriais que requería. Nos levou un traballo considerable e se incrementou o orzamento tamén de forma considerable. De feito, de 40 ou 50.000 euros que se iban a invertir inicialmente pasa a máis de 100.000 euros en inversión. O aparcamento, que contará cunhas 15 prazas aproximadamente, virá a dar resposta a unha bella demanda existente que ata o de agora non se daba. Creo que é un elemento importante para a Noia, que vai dar servicio a algo que teñen moitos concellos e que en Noia non estaba disponible, e vai a ser un camping de caravanas perfectamente habilitado con todos os servicios e prestacións que este tipo de infraestructuras se poden dar aos usuarios cada vez máis habituais e de moda, como son os campistas de autocaravana. Un paso máis entre os servicios turísticos que pode ofrecer Noia de cara ao turismo, que creo que será unha fonte de economía, de riqueza, de creación de riqueza no futuro importante para a nosa vila. Dende o Concello confían en que a actuación poida estar rematada xa en abril, para entrar en servizo xa antes da temporada estival. En Noia continuamos porque ali o Grupo Municipal do Partido Popular denuncia a falta de transparencia e a opacidade do novo goberno municipal. Os populares din que levan máis dun mes agardando por unha documentación económica solicitada por rexistro no Concello. Segundo os populares, a lei marca un prazo de 5 días para facelo, pero polo de agora obtiveron a calada por resposta. Dende o PP critican este proceder, pois cando eles gobernaban, aseguran, o actual executivo daquela na oposición exixiu a creación dunha comisión mensual de fiscalización que era convocada mensualmente. Agora, segundo eles, levan 5 meses sen facela. Os populares pregúntanse que cambiou dende aquela e cal é o verdadeiro motivo polo que o novo goberno decide non entregar a documentación solicitada. Entre tanto, o Partido Popular de Pontevedra reclama ao alcalde que pide explicacións ao Goberno de España pola parálise dos proxectos que están en marcha na cidade. Rafa Domínguez lamentou que a súa reanudación estea no aire e exixiu a Miguel Ángel Fernández Lores que aplique co Executivo Estatal a mesma contundencia que utiliza para criticar a Deputación. Sánchez margina Pontevedra y lo que me da mucha pena es que Lores no pone el grito en el cielo. Mientras Lores critica furibundamente a la Diputación de Pontevedra, día sí y día también, porque le damos más de lo que durante 8 años cayó que le daba Mosquera, me gustaría que tuviese la mitad de fuerza para exigir a Pedro Sánchez de las inversiones en Pontevedra. Mientras Pedro Sánchez margina a Pontevedra durante 8 años paralizando obras, Lores calla actuando como un perrito faldero de Pedro Sánchez.
O PP levará unha moción ao vindeiro pleno para solicitar aos ministerios competentes información detallada sobre a situación dos proxectos, incluindo un calendario cos prazos de execución. Para Domínguez, un dos casos máis graves é a remodelación do nó de bombeiros. As obras iniciáronse no verán de 2024, pero foron paralizadas en novembro dese mesmo ano, aínda que nun primeiro momento o subdelegado do Goberno, Abel Losada, apuntara a que se reanudarían entre marzo e abril de 2025, a día doxe non hai unha solución técnica definitiva para garantir a continuidade das obras. O voceiro do PP tamén se referiu á situación da segunda fase do paseo peonil entre Pontevedra e Marín. Tras a inauguración no 2022 do primeiro treito, o proxecto está actualmente paralizado e non hai data para poñer en marcha as obras que conecten cos praceres. Outro dos proxectos á espera é a rehabilitación integral da antiga sede de Facenda, aínda que o Ministerio de Cultura anunciou un investimento de 18 millóns de euros, o edificio permanece pechado e sen uso dende 2010. Bueno, e a volta da publicidade, entre outros asuntos, falaremos desa nova campaña de turismo que impulsan dende a Deputación de Pontevedra, centrada no deporte, e que van presentar a semana que ven en Fitur. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. O BNG de Rianxo lamenta que a Xunta rexeitase a maior parte das súas alegacións ao plan de transporte. Din os nacionalistas que o novo plan non contempla a conexión da comarca do Barbanza coa provincia de Pontevedra, tal e como solicitaban coa incorporación dun servizo de transporte ata a estación de tren de Catoira. A Xunta si estimou parcialmente a demanda das melloras que afectaban a diferentes parroquias. Así, ampliaránse os servizos de conexión cos hospitais dende as parroquias do Araño e das Sados e mellorarase a conexión de Leiro e Isorna co resto do Barbanza cunha ampliación do percorrido e das frecuencias que vai beneficiar tamén a Taragoña. Estamos agora en Boiro. Alí a Corporación Municipal aprobou as partidas a financiar con cargo ao post social da Deputación. A principal novidade será unha liña de axudas para a realización de obras de accesibilidade para familias con membros en situación de dependencia. O acordo se va adiante cos votos a favor de todos os grupos, a excepción do PP, que optou pola abstención. O Concello de Boiro destinará os preto de 128.000 euros que lle corresponden do post social a reforzar as necesidades de accesibilidade e os recursos á dependencia. Preto de 100.000 serán para partidas de gasto corrente, entre as que destaca como novidade unha liña de axudas para a adaptación e eliminación de barreiras arquitectónicas para familias con persoas dependentes. No ámbito dos gastos correntes, das axudas ás familias, vamos a implementar un novo servicio donde vamos a permitir e vamos a dar unhas pequenas axudas e subvencións ás familias para que fagan obras nas súas vivendas en materia de accesibilidade e adaptabilidade. E poño exemplos. Permitir que aquelas persoas que teñan unha persoa con discapacidade, un dependente, unha persona con dependencia, ou unha persona maior, que podan sustituir esa bañeira por un plato de ducha, que podan anchear as portas, que podan sustituir os peldaños por unhas ramplas. Pequenas obras de accesibilidade para permitir unha maior habitualidade na vivenda e unha maior confort aos usuarios. Eu penso que esta é a gran novedade. En materia de investimentos, ampliaránse os recursos de axudas técnicas en préstamo coa adquisición de 7 camas articuladas e 6 grúas para a movilización de persoas. Este equipamento, que suporá un custo de 17.000 euros, vense sumar ao catálogo do que xa dispón o Concello, con cadeiras de rodas, colchóns antiescaras ou camas articuladas que veñen prestando servizo a máis de 90 familias de xeito gratuito. Outra das partidas que se incorpora este ano é a destinada ao equipamento tecnolóxico para a adquisición dun sistema de inteligencia artificial por máis 11.000 euros. Seguimos tamén innovando e vamos a implementar un pequeno sistema de inteligencia artificial nos nosos servicios técnicos para permitir que as persoas, os veciños e as veciñas, desde as súas casas, podan conocer en tempo real cales son os servicios aos que poden ter acceso e os seus requisitos. Simplemente, enlazando coa página web e cubrindo unha pequena enquisa, eles van a saber xa a que accesos poden ter servicio, dos que eles lles interese, pero que además van a ter información sobre os servicios que son óptimos para a súa situación.
Esa información xa van a poder enviar directamente ao Concello, aos traballadores sociales, para que no primeiro momento, nesa primeira cita que veñan a facer os trámites, xa a persoa usuaria teña toda a información e a traballadora social poda axilizar moitísimo máis os trámites. O resto das contías destinaránse ao reforzo de persoal técnico e administrativo con preto de 30.000 euros, a ampliación das partidas de emerxencia social dotada con 28.000 e unha achega próxima aos 8.000 euros para o programa de conciliación e respiro familiar. Dúcias de persoas achegáronse hoxe á feira de emprego que o Grupo Vegalsa organizou en Ribadumia. A empresa está a piques de abrir un novo supermercado en Meis e está a buscar persoal na zona. A compañía seleccionará entre os que entregaron hoxe o seu currículo unhas 25 persoas para o seu novo equipo. Para aqueles que non se puideron achegar, manteñen en marcha un proceso de selección a través da súa páxina web. Hoxe a noticia estaba no supermercado, en concreto neste Familia de Ribadumia. Aquí o Grupo Vegalsa organizou unha feira de emprego coa vista posta no Concello de Meis. O grupo está a piques de abrir un novo supermercado nese municipio, así que anda a procura de candidatos para traballar nel. Hemos hecho hoy una convocatoria porque mucha gente se quiere presentar en persona a entregar su currículum. Buscamos personas para todos los puestos, caja, reposición, panadería, frutería, charcutería, carnicería, bueno, pescadería, todas las secciones que tenemos en una tienda como esta. A convocatoria xerou unha grande expectación na zona. Dende primeira hora da mañá formáronse ringleiras nestas instalacións de aspirantes a facerse con algún dos 25 postos de traballo que están en xogo. Bueno, expectativas sempre hai, non? Nada, o sea, a experiencia agradable, son amables esos tres, nada, muy bien. Me la mandó mi madre por WhatsApp y me dijo, hay que probar, una oportunidad es una oportunidad y aquí estoy con todos los nervios del mundo, la verdad. Outros candidatos amosábanse un chisco máis confiados pola experiencia previa. Estuve traballando na temporada de verano en Carrefour, en Sanxenxo. Algo hai. E algún con experiencia, pero noutros sectores, explicábanos que nestes tempos o mellor era apostar por un traballo con algo máis de estabilidade. Vine decidido porque había que hacer un cambio, porque yo vengo de un sector que es el marisqueo y actualmente no está en buenas condiciones para ganar un sueldo. Y aquí a ver si se consigue un puesto estable, polo menos. Na empresa recoñecen que tiñan altas expectativas con esta xornada porque a apertura dun novo centro sempre ten moito tirón, máis aínda cando os postos de traballo ofrecen a posibilidade de formarse. Explícannos que por aquí pasaron hoxe perfis de todo tipo. De todas las edades, un poco. Gente que quiere cambiar de trabajo, pues por mejorar o porque, bueno, por circunstancias personales, y también gente joven que busca una oportunidad de empleo y también buscan formarse en algo diferente a lo mejor a lo que han podido estudiar inicialmente. Un poco de todo, ¿eh? E para aqueles que non puideron achegarse, a convocatoria continúa aberta por internet. Tenemos nuestro portal de empleo que es vegalsa.es, ahí ya está la oferta publicada para la nueva apertura de Meis y la gente se puede inscribir. O novo supermercado Familia estará situado nas instalacións que antes ocupaba Día na estrada de Vilagarcía, preto da rotonda da autovía do Salnés. A previsión é que abra as súas portas a máis tardar a comezos de abril. Máis cousas, o Concello de Sanxenxo pon a Casa de Cultura de Nantes a disposición de 7 colectivos veciñais do municipio. As instalacións foron reformadas recentemente cunha achega da Xunta e fondos municipais. A obra estivo valorada en case 150.000 euros. 7 colectivos veciñais de Sanxenxo aproveitarán as recentemente reformadas instalacións da Casa de Cultura de Nantes. A obra, financiada cunha achega da Xunta de Galicia e con fondos municipais, estivo valorada en case 150.000 euros. Bonito momento porque a poñer en marcha outra vez esta casa tan importante para a parroquia de Nantes e nunha zona emblemática ademais porque está nunha zona de desarrollo, está o Círculo Cultural, está o colexio, o pabellón, pois é unha zona que está chamada incluso a seguir crecendo para ocio e para que a xente se poida entreteñer e facer actividades. O edificio inaugurado en 1993 foi obxecto dunha fonda mellora. Así actuouse en materia de eficiencia enerxética, illamento e impermeabilidade, co cambio completo de fiestras e persianas. Tamén se instalou un novo sistema de climatización mediante unha bomba de calor aerotérmica e renovouse a pintura interior e exterior. Pois eso, todo o tema que podemos comprobar hoxe que é un día frío, un día agrio, pois que estamos aquí pois cómodamente, con aire acondicionado, con ventanas con doble cristal, o sea que fixemos unha labor
moi importante e creo que para estar todos contentos. Tamén se renovou íntegramente o sistema de iluminación con tecnoloxía LED de baixo consumo. Colocáronse luminarias de emerxencia máis eficientes e procedeuse á insonorización da sala da planta superior. Dentro da línea que a Xunta mantén con todos os concellos da provincia de Pontevedra, un deles é o de Sanxenxo, porque é un dos concellos que, xa digo, prepara os proxectos de forma clara e concisa e, polo tanto, pois teñen o mérito de acadar estas subvencións. Ademais de Martín Reguera, participaron na visita representantes dos 7 colectivos veciñais e os concelleiros de Mantemento e Servizos e de Servizos Sociais e Maiores, Iago Torres e Paz Lago. Pontevedra como provincia do deporte e imaxe que este ano protagonizará a campaña de promoción turística da Deputación. Hoxe a Administración Provincial presentou a proposta para este 2026 que será a que leve a Feira Internacional de Turismo de Madrid. A túa meta, o teu destino. Nela saca peito do potencial deportivo da provincia, tanto do seu sector como do seu territorio. O turismo deportivo é o eixo da campaña promocional da Deputación de Pontevedra para este 2026. Chámase A túa meta, o teu destino e céntrase en amosar toda a provincia como un auténtico polideportivo ao aire libre. Nel, tanto profesionais como afeccionados poden practicar calquera tipo de deporte durante todo o ano. Aquí están desexando inscribirse millóns de persoas. Todos queren, polo menos, probar unha vez o que hai aquí. E xa se sabe o que pasa se se proba ou se repite aquí neste destino. E aí é onde temos que ser conscientes que nós lle debemos todo á xente. Nun acto conducido pola actriz Marta Larralde, López presentou o destino Rías Baixas como unha carreira na que hai unha saída, un percorrido, unha data, un equipo, participantes inscritos e unha organización. Esa carreira é a Rías Baixas, que nos permite desconectar da rutina, conectar co mellor que temos e reconectar ca nosa esencia. As Rías Baixas van a permitir ou permiten camiñar, andar, correr, andar en bici, navegar, bucear. As Rías Baixas permítenlle para saborear, para sentir, para visitarnos, volver, repetir. As Rías Baixas é para todos. López apuntou que as Rías Baixas rexistra cada ano 2 millóns de visitantes, reafirmando o peso dun sector turístico que supón xa o 14% do PIB da provincia e destacou o papel da Deputación como dinamizador dun turismo que ten no deporte unha oportunidade para un crecemento sustentable, descentralizado e desestacionalizado. Somos conscientes de que o deporte é clave. Clave para a desestacionalización do turismo, para reforzar esa calidade e excelencia e tamén clave para evitar esas multitudes. No escenario coincidiron a vicepresidenta provincial Luisa Sánchez e a presidenta do Club de Ximnasia Rítmica Maniotas, Paula García. Tamén o deputado de Turismo e o presidente do Clúster de Turismo de Galicia, Cesáreo Pardal, apuntou que o turismo deportivo xera 8.600 millóns de euros en España. Bueno, o ano 25 a verdad que foi moi bo, un ano de alta ocupación, lideramos a ocupación hoteleira de Galicia. Ajá. O 40% dos visitantes de Galicia estuveron en Pontevedra. Estamos no top 10 tamén do que é o turismo da España Verde, non? O deporte é a porta de entrada, pero o que queda é o que damos, non? En a provincia de Pontevedra, que, como digo, creo que damos unha carta amplia de servizos para ser. A aposta que fai neste caso a Diputación de Pontevedra polo turismo deportivo, pois o aplaudimos desde o sector. Máis de 128.000 deportistas, turistas, viñeron a nosa comunidade pois a facer de alguna forma este tipo de turismo. Así, a Deputación de Pontevedra estrea por segundo ano consecutivo a campaña de turismo Rías Baixas na provincia. A seguinte cita será a vindeira semana na Feira Internacional de Turismo de Madrid, Fitur.
E Pontevedra traballa arreo para ter todo listo para a gala de entrega dos premios Feroz. A cita celebrarase no recinto feiral o vindeiro 24 deste mes e asistirán máis dun milleiro de persoas. Aínda que as escenografías manteránse en segredo ata o propio día, si sabemos que haberá cambios respecto da gala do ano pasado. Tamén se aposta por unha cerimonia inmersiva e que contará coa actuación do coro da Xunqueira. 20 empresas galegas están detrás da organización da gala dos Premios Feroz que se celebrará o vindeiro 24 de xaneiro en Pontevedra. O recinto feiral xa bule de actividade para que todo este a punto pro gran día. É un montaxe impresionante desde o punto de vista de xente que está traballando. Bueno, e eu estou encantado de que Pontevedra siga sendo pois a capital do cine, dos Feroz, outro ano máis, non? Un escenario de 250 metros cadrados será o epicentro da gala. Tamén se están a instalar 400 metros cadrados de pantallas, 500 metros de estruturas para a iluminación e o son, 290 equipos de iluminación e 400 metros de tiras de LED. Datos todos que axudan a que nos fagamos unha idea da importancia da montaxe. Esta producción supone que hai ahora mismo aquí unas 40 personas que son contrataciones directas, pero eso también implica unas 350 contrataciones indirectas en la ciudad y cerca de la ciudad, digamos. Estamos orgullosos también porque siempre nos gusta cuando los Feroz viajan a un sitio incorporarnos en todo, ¿no? También la vida cultural, evidentemente, pero también la vida económica, ¿no? Está previsto que a gala asista máis dun milleiro de persoas. A escenografía manterase en segredo ata o gran día, pero si sabemos que a organización quere facela máis inmersiva pro público. Ademais, na cerimonia actuará o coro do Instituto A Xunqueira 1. Revelar, estamos colaborando también con el IES A Xunqueira 1 con su coro que van a participar en la gala. Eso es lo único que os voy a contar de la gala hoy, pero puesto que estamos hablando de las colaboraciones con la gente de la ciudad, pues para nosotros es muy ilusionante contar con ellos. Principalmente lo que buscamos es que todo el público, independientemente de donde esté ubicado dentro del Pazo, sienta que está muy cerca de lo que pasa en el escenario, ¿vale? Entonces eso hace que la escenografía es una escenografía muy inmersiva, a diferencia del año pasado, que era un escenario muy rectangular. Este año hay cambios en la forma del escenario, hasta ahí puedo contar. Outras entidades da contorna que colaboran cos Feroz son a Universidade de Vigo, con 85 estudantes participando, o Carlos Oroza, con alumnos traballando no evento, ou a Asociación de Perruquerías da provincia de Pontevedra, que se encargará dos looks dos nomeados. Bueno, pois a febre dos Feroz deixouse notar este xoves no centro de Pontevedra. O teatro principal encheuse de veciños que quixeron participar no sorteo de 10 entradas dobres para asistir á gala dese vindeiro 24 de xaneiro. Unha oportunidade de presenciar en directo este importante evento cultural e de estar preto de algúns dos nomes máis recoñecidos do audiovisual español. O sorteo realizouse ante notario. A organización entregou un ticket por persoa a cada un dos asistentes ao teatro para poder participar. As entradas son nominais, así que non é posible agasallalas a outra persoa. Queríamos que nos Feroz de Pontevedra estuvera tamén unha representación dos cidadáns que tamén acolleron este acto importante que é o segundo ano que o facemos. El año pasado fueron 1000 invitados. Este año van a ser 1020. ¿Cuántos son los del sorteo? 1020, porque estamos encantados con esta idea que nos ha propuesto Ana, bueno, nos ha propuesto el Concello, que estamos encantados también de esta idea de que la gente de Pontevedra no solamente pueda participar en los Feroz en las previas y en la proyección del auditorio, sino pues que al menos unos pocos puedan estar aquí dentro. Así que, bueno, encantados de añadir esos 20. E a Lonxa da Guiño acollerá este venres a presentación dun libro sobre a historia dos primeiros anos de vida da confraría desta parroquia de Ribeira. A publicación da que xa se editaron 700 exemplares recolle a importancia da entidade no crecemento social e económico da zona.
O opósito de pescadores de Carreira a Guiño a aproximación histórica ao litoral de Arousa Norte. Baixo este título agóchase un exhaustivo labor de investigación sobre os primeiros anos de vida desta entidade, dende a súa fundación en 1924, constituíndose como principal motor económico e social da parroquia. Cando empezou, pois, realmente pois era o que había en Aguiña, en Carreira. Aguiña prácticamente non era nada, quero dicir, a nivel casas nin infraestructuras. E, bueno, Carreira, pois, como opósito, pois empezou a cofradía, opósito de pescadores de Carreira e Aguiño. E, bueno, é unha trascendencia de historia, pois, moi bonita e ao mesmo tempo, pois, que hai que recordar. O seu autor, Daniel Bravo Cores, en colaboración co coordinador da publicación, Ciprián Rivas, e o fotógrafo Antonio Parada, repasan nas páxinas deste libro os fitos máis destacados da confraría ata o ano 1944, no marco dunha investigación pioneira sobre unha organización mariñeira que naceu como opósito e converteuse posteriormente en confraría e pode servir como base para futuros estudos. Este libro, ademais de ser unha obra de arte feita por Daniel Bravo, historiador que foi nomeado Percebero de Honra aínda o ano pasado, pois ao mesmo tempo pois é unha persoa entrañable, un investigador histórico e ao mesmo tempo pois ten raíces moi directas de traballar seu pai aquí no pósito da cofradía. Entonces pois foi algo que fomos labrando, traballando con Ciprián Rivas, o catedrático Ciprián Rivas, que é o que está aí aquí ao meu carón, é o que está levando, por así decirlo, o peso de prácticamente todos estes acontecimentos. E, bueno, ao final, pois, entre o que uns e outros, pois, logramos facer este libro que creo que axudados coa Consellería do Mar, a Consellería de Cultura tamén, e ao mesmo tempo, pois, tamén o Concello está aí tamén para botarnos unha man. Creo que é algo que nos une a todos e ao mesmo tempo, pois, vai a quedar en historia e culturalmente vai a quedar aí no noso povo, claro. Nesta primeira tirada publicáronse uns 700 exemplares do libro, que será presentado mañá a partir das 5 nun acto aberto a toda a veciñanza, o que asistirá tamén a Conselleira do Mar. A confraría agarda edición de novos exemplares grazas a unha achega da Consellería de Cultura, co fin de que toda a parroquia teña acceso ao xerme da súa historia. Que podan non solamente chegar a cada casa deste povo, mesmo povo de Carreira ou Ribeira, senón que tamén podan salir un poquinho das nosas fronteiras, porque é algo que non só a nivel cofradía de Aguiño, senón a nivel confradías, é onde podemos ver cal é a historia das cofradías, que prácticamente son similares, o que facían as cofradías, hasta onde chegaron as cofradías. Este é un libro que dá pé a dous máis, realmente, non? E antes de marchar, un último apuntamento tamén ali en Ribeira. O Concello informa da adxudicación das axudas a deportistas individuais correspondentes ao pasado ano 2025. O importe total ascende a uns 14.000 euros repartidos en 20 bolsas de distintas contías, segundo a puntuación obtida no baremo, no que se atenderon criterios como o palmarés ou a categoría do deportista. Segundo indican dende o Concello, con estas bolsas búscase apoiar e fomentar a práctica e o rendemento deportivo de deportistas individuais non profesionais que destacan na súa faceta competitiva, tendo en conta nesta convocatoria atempada de 2024. A entrega destas axudas farase de maneira formal en vindeiras datas nun acto aínda sen fixar. A resolución pódese consultar xa no apartado de tabuleiro de anuncios dentro da sede electrónica municipal. E así marchamos, máis actualidade en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, e agora aquí de contado o programa Orixe e Calidade, centrado, xa saben, no sector vitivinícola. Graciñas como sempre por estaren aí. Adeus.